¿Qué tal? Bueno, David hace muy bien. David es sin desmerecer. Os tres decidieron en un momento de su vida dar o salto. Lanzarse convidados e convidadas, e vamos a empezar polo primeiro dos proxectos. O primeiro chamase Ponte en Duda. Fallo ilusionada, con ganas de medrar, e é que o emprendemento non entende de idade, o emprendemento entende que non é tan malo o que nos está pasando como nosotros nos creemos, ou decir, houbera conocido antes os polos, sabes, porque creo que é unha idea maravillosa. Ora, que está aí sentada, está moi ilusionada de ver a súa nora aquí sentada. E o que te apaixoaba? Entonces dije, hasta aquí llegué. ¿A qué me quiero dedicar? Quiero que la ayude. Un compromiso de todos los días, un horario, si sí. Que venga bien. Voy a estar yo, claro. Necesito ayuda. ¿Cómo te enteraste? Para empezar, ¿cómo darte a conocer? Hoxe en día redes sociales. Un momento despois da pandemia, que, bueno, hai unha oportunidade de facelo. Que as antes de emprender con educándonos. Traballo moitísimos anos no Concello de Lugo en intervención familiar. Outro camiño que tens que coller impulso. É que eu tengo claro que la persona que soy ahora, mejor ou peor, que eu creo que buena. Educándonos, contame. Educándonos é un servicio que pretende axudar as familias. A Santander ten oficina aquí, non é a xente? Non, agora si é a xente, pero mantén a xente. Llevo el tiempo yo, Semi. Estamos empezando ahora. Hoy. Pero te vas a quedar. Pero llevamos eso. Sí, vamos a estar aquí, sí. Hay que hablar ahí. Es buen sitio, pero es el de montaña también. Sí, pero de montaña. Y eso es un sitio que hemos estado aquí. Sí, algo necesito. Estaremos hoy. Suena, visita. Y aquí nos vemos. Vale, venga. Hasta otro día. Venga. Hasta otro día. Vale. Hasta luego. Encantado, gracias. Sí, no hay problema, yo me vengo a Fonsagrada que me acogéis muy bien. Ah, empieza bien, ¿eh? Sí, sí. No, la impresora. Que no tenga más que esto es una red. ¿Cómo vais a hacer para dar a conocer que esto existe? E iso é o que pretenden estes polos. Para facelo hai que ir onde está a xente, non sirve de nada poñerse sin ter en conta onde están os emprendedores e esperar a que veñan. Hai que intentar ir, por iso temos, agora mesmo xa estamos empezando despliegues, xa algúns funcionando, imos chegar ata 15 por todo o territorio para poñer a xente un poquinho máis fácil, porque tamén coñecerse cara a cara é importante, ir a coñecer os que te van a asesorar e os que te queren asesorar, que te coñezan tamén e que vesen as túas necesidades, é moi importante. E iso, pois, ao final, xa se dixo aquí, asesoramento personalizado é moi importante, cada emprendedor ou emprendedora é unha historia diferente, polo tanto, necesito un asesoramento personalizado. Ter espacios de traballo temporal, ao principio, hai que ter onde meterse a veces desde o principio, non podemos esperar a ter ese espacio inicial ata que se teña o propio, pois hai que ofrecer un primeiro lugar. Por lo tanto, queremos facelo aquí tamén a Fonsagrada, vai cubrir, por suposto, este concello e ata 16 desta zona da montaña lucense, que aquí aí tamén hai moitos emprendedores e non hai por que facelos ir ata Lugo ou ata outro sitio cando poden telo relativamente cercano, por lo menos máis cercano que se tiveran que ir moito máis longe, este servicio. Os polos que están traballando xa demostraron que funcionan. Hai 220 persoas que pasaron 209 proxectos empresariais, según os datos da Consellería de Emprego, 209 proxectos empresariais, en cuxa posta en funcionamento xa tuveron que ver algo os polos de emprendemento. A maioría, o 57%, creo que tamén isto é unha boa nova,
iniciativas de mulleres, de emprendedoras. Por lo tanto, pues, hay que seguir hasta completar esos 12, más esos 3 urbanos, y llegar a 15. Con eso, más o menos, tener una cobertura razonable del territorio. Eso vale cartos, 9,2 millones de euros, pero creo que perfectamente empregados. Si esto funciona, va a funcionar, decía Belén, veremos dentro de un año y verán estos 3 emprendedores que falaron dentro de un año, si ya es fue bien, que seguro que sí, todo eso se multiplica. Eso, a riqueza, vuelvo a decir, no la crean las administraciones, la crean os emprendedores, os empresarios. Y por lo tanto, las administraciones lo que tenemos que hacer, priorizando recursos, es poñelos para que la gente pueda crear riqueza.